Nova xornada na primeira futsal con 3 importantes puntos en xogo. O Unión visita o San Martín, o Abanqueiro a Odena e o Valiño recibe o Ribadumia. No grupo 2 a Esteirana xoga ante o Bertamiráns. A Liga continúa e a primeira futsal afronta xa a súa 19ª xornada. Os equipos da comarca miran xa con gañas o calendario para saltar o verde e loitar por facerse co triunfo nos seus respectivos duelos, que serán exixentes. O Unión, que se atopa nun gran estado de forma, é o terceiro clasificado do grupo 5 despois de sumar 13 vitorias, 3 empates e 2 derrotas, e quere seguir incrementando o seu contador de triunfos. Nesta ocasión, os vermellos visitan un campo complicado, o Municipal de Vilaxoán. Ali se medirán o San Martín, sexto clasificado, que está a firmar unha boa campaña. Os rianxeiros chegan a este choque encadeando 2 vitorias seguidas e queren facerse coa terceira. No último partido disputado non deron marxe a Unión Dena, o que se impuxeron por un claro 6-1. O seu rival desta fin de semana, o San Martín, sufriu 2 derrotas seguidas, a derradeira a que viviu a pasada xornada no seu encontro co Cordeiro. Este domingo ás 5 da tarde, San Martín e Unión veránse as caras sobre o Municipal Vilaxoán na procura de 3 importantes puntos. O obxectivo de sumar de 3 tamén o persegue o Abanqueiro, que quere seguir ampliando o seu colchón coa zona de descenso. Os boirenses visitan nesta ocasión o Unión Dena, equipo que precisa puntuar para loitar pola permanencia. Os da Charca son 14º logo do último triunfo conseguido no derbi boirense ante o Valiño, polo que ten un marxe de 6 puntos co descenso marcado polos de Cabo de Cruz. Mentres que o seu rival, o Dena, é penúltimo e ven de perder por un claro 6-1 co Unión. O domingo, as Cachizas acollerá o duelo no que se verá a cara o Unión Dena e o Abanqueiro, choque que arrancará ás 5 da tarde. O Valiño precisa puntuar para poder sair do descenso. Os crucenses son antepenúltimos e só un punto separa da permanencia, zona na que queren rematar esta xornada. Non o terán doado, xa que os boirenses reciben a visita do líder, o mellor equipo do grupo 5, o Ribadumia. O Valiño encadea 3 derrotas seguidas, xeira que busca rachar para volver a gañar e para abandonar a zona perigosa. E chega este encontro despois de caer pola mínima co Abanqueiro. No outro lado do campo estará nesta ocasión o Ribadumia, case o oposto do Valiño na clasificación e que afronta este duelo logo de gañar por 2-0 Flavia. O encontro da segunda xornada non ten bons recordos para os boirenses, xa que caeron por 6-0, resultado que agarda mellorar este domingo en Valiño no encontro programado para as 5 da tarde. Mentres que no grupo 2 a Esteirana ten que gañar para non descolgarse da loita pola permanencia. Os de Esteiros son últimos e veñen de perder co Cacheiras por 2-0. Este domingo non o terán doado para puntuar, xa que reciben a visita do líder, o Bertamiráns. Os muradáns precisan amosar a súa mellor versión para sacar algo positivo do duelo co mellor equipo do grupo, o que é posible vencer, xa que o Camariñas ven de facelo na derradeira xornada. O Solisvara será o escenario onde a Esteirana intentará vencer o Bertamiráns no seu camiño por permanecer na categoría, choque que se resolverá o domingo a partir das 5 da tarde.